verdade. Eu non sei, ti tamén terás algunha anedota. Cando fichamos a que é de guitarrista, que é interesante. Como conocemos, é outra anécdota. Estábamos grabando o primer disco e chegou este a Jatiñas, da puta borrachera que tiña, tío. O sea, se non é certo que me muera. Vale, Chegaron ali as Jatiñas, entrou. E pónseme silvir a mí, este era propio, bueno. Descarado. Chegaron ali os 4 Nasser pola entrada do estudio. Era así. Palabra, palabra. Eu non me acordo que foi o primeiro concerto que vi con vos. E non serían muiños que me querías pejar. Non, bueno, quise pejar varias veces, pero... Este muiños quería me pejar porque era novo. Entón, o tío andaba todo alegre, éramos amigos, claro. Eu, xa chegado a un punto na noite, douseme porque me gusta moito así o teatrillo. E douseme por empezarlle a dicir, ti cala a boca, neno, que ti acaba de chegar ao grupo, ti de momento non ter nin bor nin voto, polo tanto, permanece ao margen, tómate a cerveza aí tranquilo, pero non andes con tonterías. E dicíame, oye, chaval, que aquí pa chulo eu, dicía eu, no, ti máis chulo que mí non é, se me falte Dios. Así que caladinho, tal, voy un plas pachero e dixo, oye, comigo non te pases, me cago en non sei que. E, bueno, fomos dormir á mesma tenda de campaña. No, pero despois tivemos un caso máis grave en Santa Comba. Un día que empezamos de chupitos por ali, Chupitos. nun pub, e despois... Estábamos tocando e a min o camarero, eu tiña unha especie de barra xusto ao lado, a miña man dereita. E o cabrón, unha restra parecía un peine de unha ametralladora de chupitos, 7 ou 8. Era así, tío. Eu non tiña máis que acabar unha canción e pumba. Bueno, no, pero o caso é que tocamos. O concierto tocamos lonteiro. Como podíamos, pero tocamos. Pero ao acabar, non sei como pasou, que estábamos con as tonterías. Desapareceu Tabeaio. Tabeaio desapareceu. Non se meteu en nada. E eu estábamos recollendo, empezamos a discutir. Eu pensei que tiña a guitarra guardada no estuche. Este doulle unha patada á miña funda da guitarra. Eso do teatrillo, non é? E dixen, como? Se esta guitarra non vale para nada, eu sabía que non tiña guitarra, daba patadas. Venga, hombre, venga, tío. Ao final acabamos casi a hostias ali na entrada do pub. Eu era para probar a resistencia do chaval, hombre, a ver se era capaz de aguantar presión ou non. No, nese día dixen que marchaba do grupo, dixen, eu marcho con a orquesta. Eu non aguanto máis. É verdade. Que tuveramos que deixar a Tabeaio no camiño que botamos do coche. Tabeaio ese día non se meteu para nada en nada. Acordas para gravar os discos?